O proxecto que ten previsto acometer o Executivo boirense dotará de servizo de abastecemento de auga municipal os núcleos de Loimar, Beluso, Bealo Aldea, Laxoso, San Ramón e Vico de Mar. En total, máis de 4,5 km de nova rede para dotar deste servizo as aldeas con maiores problemas para abastecerse durante as épocas de seca. A actuación contará cun investimento de 250.000 euros. Esta segunda actuación son 4.662 metros, máis de 4,5 km, por un importe, como xa dixe, de 250.000 euros, que sumados os da primeira fase son máis de 7 km, cerca de 7,5 km de traída de agua. Bealo nunca tuvo de agua da traída municipal, por lo tanto é o primeiro goberno que o leva nun programa e o cumple. Este proxecto vén de dar continuidade á primeira fase acometida durante o pasado exercicio entre o depósito de Cespón e Beluso. No ano 2017 xa executamos o que é a primeira fase, que é a línea principal, que vai dende o depósito que hai en Cespón hasta o que é a costa en Beluso, cerca do campo de fútbol de Bealo. Foron máis de 2 km de agua de traída que costaron daquela preto de 250.000 euros e era a arteria principal. Ora, neste ano, esa obra foi feita con cargón remanente, que o ano pasado de 3.200.000 euros, dos cual Montoro só nos deixou utilizar 800 e pico mil. Con esta nova actuación dáse prácticamente por concluído o abastecemento en Bealo, un dos proxectos comprometidos polo equipo de goberno para a presente legislatura.